días, hoxe é 16 de agosto, estou xa no autobús, un madrugón para chegar aquí e como sempre apurando para non perdelo. Son as 9:15, o camiño de Ferrol, chegarei sobre as 10:30 e ali empezarei o camiño outra vez cara a Santiago. Espero que todo vaya ben. Unos días muy enriquecedores.